Francisco Leiro vive entre Madrid, Nova York e Cambados. Tanto expón en Arco, como na Galería Melbourne, como en calquera dos museos máis importantes do mundo. Ten escultura pública por boa parte da xeografía galega e as institucións públicas e privadas reclámano constantemente. Dos seus comezos, da visión da súa obra e da súa relación con Galicia, conversamos nesta entrevista persoal que lle fai Luísa Castro no seu estudio de Cambados. Mira como ese corpo, esta amiga. Ola, Francisco, moitas gracias por recibirnos no teu estudo de Cambados. Acabase de inaugurar a exposición das ilustracións que fixeches ao Codex Calistinus, aquí en Pontevedra. Cal foi a túa experiencia desta ilustración, desta xoia do século XII? Estupendo, porque o primeiro que fixen foi ler parte dos 5 libros e disfrutei facendo o traballo. Hai dous dos 5 libros que máis me gustaron, é o do Itinere, onde describe todo o camiño e di unhas cousas increíbles sobre os vascos, os navarros, vai describindo toda a xente do camiño. E o dos milagres do apóstol tamén son geniais, son como contos todo, non? E ti cando empezas a pensar que queres ser escultor? Pois... Como unha idea de vida, como... Aos 14 anos, ou 15, por aí. Tamén quería ser pintor, pero a pintura me aburría. Poñame a pintar e me aburría. Me apetecía máis a materia, andar con materiais. Aos 17 anos marchei para Santiago para as escolas dos oficios a estudiar talla en pedra e eu empecé traballando así a pedra en Santiago. E logo ti marchas a Madrid? Pois marcho a Madrid a Belas Artes, pero ali só estou un ano, porque xa cando aquelo... Como te recibeu Madrid? Non, sabes que pasa? Que eu cheguei ali e, digamos, que me parecía unha pérdida de tempo estar ali. Por qué? Xa levaba anos traballando, foi unha experiencia estupenda, conocí xente moi interesante daquelas, pero enseguida me dediquei puxeme a facer xa esculturas, exposicións... Xa empezaste a traballar? Non estudiei Belas Artes. E logo no 83 prodúcese en Santiago a exposición moi recordada de Atlántica, que é unha exposición colectiva onde a túa obra empeza a verse moi destacada, nun lugar moi destacado e a coñecerse. Ti como te vías a ti mesmo por aquel entón? Que esperabas, que querías facer? Cal era a túa situación como artista? Como te vías a ti mesmo? Pois Que difícil, Fagolle unhas preguntas. Non, vamos a ver, eu estaba facendo un traballo dende finais dos 70, xa entrado os 80, que estaba traballando ca figuración, intentando sacarlle partido a figuración, escultura figurativa. Que era algo que nese momento non... Que algo que aqueles finais dos anos 70 non estaba a moda, que non tiña gran éxito, non? Eu estuve moitos anos que non vendía nada, nin me facían caso, vamos. Eu me acordo de mandar cousas a Bienal de Pontevedra e nunca me aceptaban, sempre tiña que ir a recoller as cousas, non? Pero xa entrados os 80, con toda esta corrente internacional do neoexpresionismo, toda esta cousa que pasou en Italia e tal, pois a xente acordouse de que había un en Cambados que facía esculturas dese tipo. E empecé a participar en exposicións. Como se prepara un... Eu non estaba preparado, pois. Porque foi como da noite para a mañá. Pero como te prevés? Empecé a vender esculturas, porque antes non vendía nada. Tiña as esculturas, andaba con elas ao lombo dun lado para outro, e nunca vendía nada. E de pronto, ti pensa que igual nun brao
me aparecían aquí no taller un galerista suizo, outro belga, outro non sei que, viñen aquí a verme o taller. Bueno, pero Foron que uns maravilla, anos non? de locura, sí. Que alegría, non? De repente un pode vivir do traballo, non? Non sei, debía ter 26, 27 anos. Claro, que pasas de comer un bocata de chorizo sentado na beira no bordillo dunha porta a estar nun restaurante comendo lubina a la espalda. Se che queda a cara así de parvo, non? E logo, en 1990, asinas un contrato coa Galería Marlboro. Estar na Marlboro é como estar na Chrysler ou estar no Olimpo. Home, foi... Home, como te diría eu, o traballo de escultor é moi complicado. E máis ainda cando traballas con pezas un pouco que teñen un certo tamaño. Nova York é unha cidade difícil, ti a coñeces, é unha cidade cara e que te devora. Se te despistes, acabas traballando de camarero nun bar de copas, comprendes? A cidade non te sobrecolleu? Non che deu vértigo en ningún momento? Nunca, non. Non. Pero, ademais, eu creo que ti tes un pé encambado sempre desde que te trasladas a Nova York. Sempre. Que seguramente te equilibra, non? Que che dá unha referencia... Como vives esta doble residencia? Como te organizas para traballar e para que non te meta en conflito? Eu a referencia de Cambados nunca a perdín. Desde o primer día que me marcho para Santiago, de mozo, sempre tive Cambados de referencia para todo. Incluso, de alguma maneira, era un pouco como explotar o feito de ser de Cambados, unha especie de chulería. Onde eres un de Cambados? Había aí como unha... E sempre mantuven esa cousa, non? De ser arausano, de ser rosalnés, é un pouco esta especie de falar coa ese, non? E de conservar o que é ser un de Cambados, non? Exactamente. Os costumes, a maneira de falar... A ironía, a forma de ver o mundo, un pouco esta cousa mariñeira que temos aquí, non? E cando me marchei para Madrid, igual, eu a Madrid estaba 4 meses en Madrid, eu aquí sempre. En Nova York nunca estuve máis de 5 meses xuntos. Sempre era... A pouco... Sempre inventaba calquer cousa para vir a Cambados, ao que fora. Chamaba por teléfono a miña nai, dixe, mamá, como van os chichos? Dije, no, xa hai chichos. Dije, pues, bueno, teño que ir aí a facer un traballo. E viñame porque era a temporada dos chícharos. Ás veces... Ou Chirín Abreu a veda do centolo, e tal. Pero veño, buscas o pretexto da veda do centolo para vir a facer unha escultura. Pero non sabes moi ben xa se vais a facer unha escultura, facer un traballo, se vais a comer os centolos, non? Mira, nada, gustaríame xa para rematar que nos explicaras un pouco en que estás agora traballando. Cal é o teu próximo proxecto? Pois agora mesmo estou preparando unha exposición que teño en Madrid en outubro, a mediados de outubro, e teño parte da obra xa feita, está en Madrid, no meu taller de Madrid, e aquí en Cambados estou agora con 3 pezas preparando a exposición. A exposición vai se chamar Mudanza, e un pouco a idea de facer un montaxe no que as obras aparezcan un pouco como esa primeira, cando cambias de casa, esa primeira distribución dos obxectos, non? Cando ainda non teñen o seu sitio. E cada unha das esculturas vai andar pola súa casa. Vamos, que non vai haber moita relación entre unha peza e outra. Bueno, pois moitas gracias por esta conversa tan relaxada e interesante. Ata outra. Gracias a vos por vir.